Ven aí. Sí, falamos. Ola, Vices, que tal? Xa estou aquí. Cal é ese tema tan importante? O Nadal. O Nadal? Sí. Encanta. Pero pasou algo. Esqueceste vos da carta dos reis? Non. O primeiro a saúde, palabra de médico. Queríamos dicirche que hai moitísima confrontación na política e noutros sitios e que o Nadal é para unir. Xa, entendo. Pero fagamos entón unha cousa. Facilitemos un Nadal como todo o que facemos aquí, tendendo pontes. Cos greens, Coas enchentas, coas colas enormes para entrar en calquera sitio. cos do burrito sabanero O cos de María Carey. e cos cuñados na cea. Paciencia, Vices. É o momento de aparcar as diferencias. Estamos no Nadal. Porque aquí, cada un, os seus defectos e as súas virtudes, todos somos de carne e oso. Ou non. Ia vos decir que estaba desanimados, pero de verdade que o estades. Estamos de museo. O que non pase nesta provincia. Vedes como nesta provincia todo é posible? Da igual se un é animado ou real. Se temos desexos distintos, se pensamos, opinamos ou actuamos dun xeito ou doutro. O importante é que haxa pontes que nos unan. Ese é o noso mellor agasallo. Sigamos tendendo pontes. Bo Nadal e un moi feliz 2026.